Ataque ao patrimonio no Concello de Rianxo. Un acto vandálico no petróglifo da Foxe Vella deixa varias marcas sobre este ben de interese cultural. Que tal, saúdos? Pontevedra dá luz verde ás obras de emerxencia no Teatro Principal. A Xunta de Goberno local aprobou os expedientes para realizar estes traballos tras a caída do falso teito do inmoble. O orzamento supera os 250.000 euros. De cumprirse o previsto, o teatro podería reabrir as súas portas no mes de outubro. Dende este venres, o Garden do Botánico do Lago Castiñeiras en Marín xa estará aberto a todo o público. Trátase dun espazo xestionado pola Fundación Xoán 23. Inclúe unha cafetería, un garden para a venda de plantas e artigos de xardinería e un viveiro para a produción e comercialización de planta forestal autóctona. Kiwi Atlántico prepara o lanzamento de petiscos de froita deshidratada con pezas non comerciais para reducir o desperdicio alimentario. A empresa, asentada en Ribadumia, leva máis de 3 anos traballando nun proxecto centrado na liofilización que permite manter todas as propiedades do produto potenciando o seu sabor. Noia quenta motores para vivir unha das súas citas máis tradicionais. As festas de San Marcos celebraránse entre o 24 e o 26 de abril cunha ampla programación lúdica na que o evento principal será a Feira Cabalar. A música é outro dos pratos fortes coas actuacións de orquestras como Trébol, New York, París de Noia e Nueva Línea. Este sábado celebrarase en Pontevedra unha nova edición da Aña Urbana, unha cita que fará da Avenida Montero Ríos un espazo de música, baile e memoria. A proposta organizada pola Asociación Cultural Trepia fai 12 anos de vida, apostando por amosar o traballo alrededor dos bailes e cantares relacionados coa labranza. Asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. E comezamos cunha boa nova. Aparece en bo estado o veciño de Rianxo desaparecido dende a tarde do pasado luns. Tras a intensa busca realizada durante toda a xornada deste mércores, Fernando Otero, dun 65 anos, aparecía a pasada noite nas inmediacións da súa vivenda en Barral. Atopábase en bo estado, aínda que algo desorientado. Por esta razón, foi trasladado ao hospital para unha primeira valoración. Dende o Concello quixeron agradecer o traballo realizado pola Policía Local e a Garda Civil, así como tamén Protección Civil de Rianxo e as agrupacións da Pobra, Padrón, Catoira, Ribeira, Boiro e Rois pola súa colaboración, así como a todas as persoas que se interesaron e se ofreceron para axudar neste dispositivo de busca. Alarma en Noia pola aparición nos últimos días en diferentes rúas do centro urbano de varias furgonetas cos vidros esnaquizados, nas que ao menos nunha delas sustraeron varios paquetes que había no seu interior. A Policía Local e a Garda Civil xa abriron unha investigación para tratar de aclarar todo o acontecido. Segundo informan, non son actos illados e xa aconteceron roubos semellantes noutras zonas da vila. Ante esta situación piden extremar as precaucións, revisando ben os vehículos, asegurando as portas e as fiestras dos coches e que non se deixen obxectos ou pertenzas á vista. Apelan tamén á colaboración veciñal e se informe ás forzas da orde ante calquera comportamento sospeitoso. O Concello de Rianxo denuncia un novo atentado contra o seu patrimonio arqueolóxico. Neste caso, o acto vandálico afecta o petróglifo da Foxe Vella. Segundo indican dende o Concello, os autores deste ataque rascaron cunha pedra a rocha deste elemento patrimonial declarado ben de interese cultural, deixando varias marcas nel. Hai uns días, o petróglifo da Foxe Vella, situado na parroquia de Leiro, foi obxecto dun grave acto vandálico que provocou danos significativos nos seus gravados. Segundo informaron dende o Concello, o autor ou autores destes feitos rascaron cunha pedra a rocha na que se atopa este elemento patrimonial.
deixando marcas visibles na superficie do xacemento. Segundo sinalou o alcalde Julián Bustelo, esta non é a primeira vez que, por desgraza, se producen este tipo de actos contra o patrimonio local. Xa no pasado se teñen registrado tamén feitos semellantes en outros elementos, particularmente o petroglifo dos Mouchos, tamén aquí en Rianxo, que fai uns anos fora obxecto tamén de unhas pintadas, de unhas mans que estaban postas sobre as rochas e outro tipo de elementos, non? Hoxe, estes días atrás, o que vimos foi que alguén na rocha na que están eses gravados representados, pois marcou outro tipo de gravados, incluso letras e demais, con outra rocha ou con algún elemento punzante, non? Para deixar este rastro na rocha. O Concello xa puxo os feitos en coñecemento da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, advertindo de que o responsable podería enfrontarse a sancións de ata 150.000 euros, dado o alto nivel de protección do xacemento, o estar declarado ben de interese cultural. Os feitos, como é a nosa obrigación, puxeronse en coñecemento da Dirección Xeral do Patrimonio Cultural, que deberá tomar as medidas oportunas que considere. En todo caso, a nós, feito eso, que nos corresponde unha vez máis, facer un chamamento nese sentido a respetar o que é o patrimonio de todos, e ademais uns elementos tan sensibles como son os petróglifos, non? Que este tipo de agresións ao final o que fan é erosionar ou contribuir a incrementar a erosión da rocha, dificultar que eses elementos que están ali gravados e que levan ali gravados miles de anos, poden perdurar outros miles de anos simplemente que por unha persoa, xa non digo por facer mal, que quizás tamén, pero simplemente por facer a gracia, deixou ali a súa impronta. Isto pode xerar que no futuro os restos se conserven peor, non? Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mielectro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Seguimos con outras novas. Non o xenocidio e asedio da Franxa de Gaza e apartheid en Palestina é o lema da manifestación que este sábado se celebrará en Pontevedra. Vai comezar ás 7 da tarde na praza do Hospital Provincial. Dende aí percorrerá o centro da cidade. A convocatoria está organizada de xeito conxunto polo sindicato CGT, o colectivo Pontevedra con Palestina e a asociación Boa Vida e coincide coa nova saída o domingo 12 da frota internacional Global Sumut para transportar axuda humanitaria a Gaza. Memoria, recuerdo y homenaje a la resistencia palestina contra la agresión que está sufriendo. Un olivo que hemos plantado en los jardines de la Plaza de España frente a la subdelegación de gobierno. Allí acabaremos la manifestación. Creemos que ahora es más imperioso que nunca, porque el horror desplegado por Israel y sus aliados está alcanzando cotas de inhumanidad y de bestialidad que solo son comparables al holocausto que se hizo precisamente contra el pueblo judío en la Segunda Guerra Mundial. Pontevedra dá luz verde ás obras de emerxencia no Teatro Principal. A Xunta de Goberno local aprobou este xoves os expedientes para realizar estes traballos tras a caída do falso teito do inmoble. O orzamento supera os 250.000 euros, mentres que o prazo estimado de execución é de 6 meses. De cumprirse o previsto, o teatro podería reabrir as súas portas no mes de outubro. O Teatro Principal de Pontevedra podería reabrir as súas portas o vindeiro mes de outubro e o cálculo que realizan dende o Concello despois de que hoxe a Xunta de Goberno local aprobara as obras de emerxencia para arranxar os danos provocados pola caída do falso teito do inmoble o pasado 20 de marzo. Se fixeron todas estas estudos e obras e adxudicacións nun prazo
eu creo que é récord, non? Porque se está traballando xa. O orzamento ascende a 252.000 euros e o prazo estimado de execución é de 6 meses. De aí que, de cumprirse o previsto, o teatro recuperaría actividade en outono. A ver, a previsión son 6 meses. Estamos a falar de outubro, non? Obviamente, todo o que pode ser trasladable a outros espacios municipais xa se fixo ou se está facendo. E obviamente, claro, sabendo exactamente que acabamos a primeiros de outubro ou a mediados de outubro, tenemos que buscar alternativas hasta ese día. Si logo se prolongan as obras, pues tenemos que seguir buscando. Da contía total, 25.000 euros destínanse ao traballo dunha consultora técnica que está a realizar o levantamento xeométrico do patio de butacas e o estudo e deseño de reflectores. A actuación xa está en marcha. Se están traballando, facendo o levantamento, vendo cal é a solución máis axeitada, adaptada á realidade actual, que había un defecto oculto de construción. Bueno, aínda está sin ver se a outra parte que non caeu ten os mesmos defectos de forma que tiña inicialmente, non? Pero precisamente para que evitar que poida telos, por eso se cerrou o principal e se están facendo os estudios para executar a obra definitiva. Pero as solucións técnicas están en mans da consultora que está traballando. Despois da realización destes estudos, unha empresa especializada en arquitectura técnica asumirá a dirección das obras e a redacción da memoria técnica final, cun orzamento de 7.000 euros. En canto aos traballos de substitución da estrutura, terán un orzamento de 220.000. Tamén moi pronto estarán en marcha en Pontevedra os traballos de renaturalización do río dos Gafos ao seu paso por Campolongo. A Xunta de Goberno local aprobou este xoves o último chanzo administrativo para iniciar esta actuación. Trátase da exposición pública da adxudicación. O prazo para presentar alegacións vai rematar o vindeiro día 30. Ese chanzo consiste nunha exposición pública de 15 días hábiles a partir de hoxe, si xa se manda eso aos boletíns pertinentes, que remataría ese plazo de 15 días hábiles para reclamacións da adxudicación feita no seu día. Non se iniciaron as obras antes porque non estaba aínda operativo o orzamento. Mentre non estivera operativo o orzamento non se podía expoñer ao público a adxudicación. Agora está operativo, se expón ao público, eses 15 días hábiles, remata o plazo 30 de abril. E a partir de aí, se non hai reclamacións ou se contestan as alegacións axilmente, obviamente, pois se empezarían as obras a primeiros de maio. A reforma levada a cabo nos Xardíns Felipe de Castro de Noia están a xerar certa controversia. O BNG critica o resultado do proxecto, consideralo un parche inapropiado para un ben histórico. Pola súa banda, dende o Concello, non descartan pedir responsabilidades á empresa por unha serie de erros na execución. Tras coñecer o proxecto que estaba previsto executar nos Xardíns Felipe de Castro, o BNG de Noia xa manifestaba a súa crítica, que non fixo máis que confirmarse ao comprobar o resultado final da actuación. Unha actuación canalizada a través da Asociación de Desenvolvemento Rural Ría de Muros Noia, polo que non pasou polo pleno para recibir o visto bo da corporación. Un proxecto de execución que se canalizou a través da ARD Ría da Estrela e que, polo tanto, non pasou polo pleno, non houbo voto dos concelleiros e das concelleiras ao respecto. O que se fixo en Felipe de Castro é algo que pois o BNG xa viña dicindo que non ia dar un bo resultado, e máis, ia dar un nefasto resultado. Se tivese pasado polo pleno, pois de seguro non tería contado co noso apoio. Finalmente, o goberno municipal non atendeu aos nosos avisos, o goberno municipal tirou para adiante e hipotecou realmente un dos bens patrimoniais máis importantes da localidade. Os nacionalistas apostaban por unha actuación integral nos xardíns, catalogados como ben histórico, posto que eran a única parte da Alameda noiesa que conservaba aínda o seu aspecto orixinal. Estamos falando, pois precisamente, da parte da Alameda de Noia, da gran Alameda de Noia, que tanto temos que preservar, a parte da Alameda de Noia que máis mantiña o que ven sendo a súa estrutura orixinal. En este sentido, bueno, pois estamos vendo que o proxecto era malo e que a execución foi aínda peor. Estamos falando de que se implantou
un pavimento que desde logo non é o que merecen uns xardíns históricos como os de Felipe de Castro, e que, bueno, pois tamén hai outra serie de elementos como pode ser as platinas que se colocaron, que teñen pois unha execución bastante mala, que desde logo pois nós o que o cualificamos como dun parche totalmente inadecuado. Pola súa banda, dende o Goberno tamén amosaron a súa disconformidade con certos aspectos relacionados coa execución das obras, polo que non descartan pedir responsabilidades á empresa para a súa corrección. Seguimos a falarlles de obras. O Executivo de Ribeira acaba de iniciar diversas obras de mellora da accesibilidade na contorna da Casa Consistorial. A actuación centrase principalmente en 3 rúas que lucirán un novo aspecto e nas que se creará unha plataforma única para que os vehículos e os peóns circulen na mesma cota. Os traballos inclúen a sustitución do aglomerado da calzada por pavimento de formigón pulido que, cada certa distancia, intercalará franxas de lastras de pedra granítica. As obras, cun prazo de execución de 2 meses, terán un custo duns 70.000 euros e irán con cargo ás arcas municipais. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, imos falar do inminente lanzamento de petiscos de froita deshidratada feita en Ribadumia. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Kiwi Atlántico prepara o lanzamento de petiscos de froita deshidratada con pezas non comerciais. A empresa, sentada en Ribadumia, leva máis de 3 anos traballando nun proxecto centrado na liofilización que permite manter todas as propiedades do produto, potenciando o seu sabor. O que buscan dende a compañía é reducir o desperdicio alimentario, tentando xerar na cidadanía novos hábitos de consumo saudables. Kiwi Atlántico leva máis de 3 anos traballando nun novo proxecto. Chámase Galileo e consiste na transformación de froita en petiscos deshidratados. Detrás del hai moito traballo de investigación coa base de aproveitar todas as froitas consideradas non comerciais. Este é un proxecto que o que buscamos é facilitar o ecosistema galego, é dicir, aquí parte de aproveitar os excedentes alimentarios, esa froita non é comercial, que por desgracia cada vez parece que hai máis, é un problema que temos que atacar. Pero o que queremos tamén é con esta tecnoloxía ofertar a todo o ecosistema, como decíamos, galego de alimentación, porque aquí temos moi bo produto. A transformación da froita conséguese a través da liofilización. Que o que facemos é conservar as propiedades orixinais do produto, ter unha potenciación do sabor, que probamos os snacks, a resposta que temos de todo o mundo sempre é moi positiva, e sobre todo tamén dar unha vida útil a ese produto. Entón, con eso conseguimos xerar novos hábitos de consumo, que eso tamén é outra cousa que temos que pôr moito en valor. Este xoves a empresa amosou o proxecto a conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, puxo en valor iniciativas como esta que dinamizan o rural. Destacou tamén a importancia de aproveitar recursos como as froitas que se descartan por cuestións de tamaño ou estética. Eles buscaron esa saída, e iso, bueno, pois é beneficioso dende o punto de vista medioambiental, dende o punto de vista social e tamén dende o punto de vista económico, porque supón maiores ingresos e un valor engadido, pero dende o punto de vista medioambiental supón un antes e un despois. Porque indicou a conselleira, 1/3 da produción non chega aos lineais de venda, de aí a importancia de proxectos como este. Isto vai perfectamente alineado co plan que este ano sacará adiante a Xunta de Galicia a través da Consellería de Medio Ambiente, que é para previr o desperdicio alimentario. Si non é por iniciativas deste tipo, ao final acábase convertindo nun residuo, e iso non é bo dende o punto de vista medioambiental. Na visita ás instalacións, o alcalde de Ribadumia felicitou a empresa polo traballo que están a facer e que sitúa o municipio na vanguarda do sector. Porque o sector primario necesita precisamente que se engada valor añadido ao produto. Este proxecto precisamente que vai a engadir ese valor añadido, non? Digamos que todos os posibles excedentes, entre comillas, que tampouco teñen que ser así, pois de alguna maneira se van a reutilizar e polo tanto se van a poñer en valor e polo tanto se van a poñer no mercado, non? E aparte conservando precisamente todas as características propias de cada un dos produtos. Polo tanto,
Dende este venres o Garden do Botánico do Lago Castiñeiras en Marín xa estará aberto ao público. Trátase dun xardín botánico xestionado pola Fundación Xoán 23. Este xoves inaugurouse a primeira fase deste proxecto que busca poñer en valor o potencial social e productivo das persoas con discapacidade intelectual a través de actividades laborais productivas e formativas. O espazo inclúe unha cafetería como punto de encontro sociolaboral, un garden para a venda de plantas e artigos de xardinería, xardíns temáticos de exposición e venda con valor didáctico e un viveiro para a produción e comercialización de planta forestal autóctona. O proxecto inclúe tamén actividades de educación social e ambiental dirixidas a escolares e outros grupos que permiten sensibilizar sobre a discapacidade. No acto destacaron a importancia dun lugar como este polo seu impacto social que abrangue ámbitos tan relevantes como a xeración e normalización do emprego, a participación social autónoma ou a erradicación de prexuizos. Este é un centro especial de emprego. Aquí contratamos persoas con discapacidade e temos que tratar de que os entornos sexan entornos dignos, que sean entornos de referencia para que as interaccións se dean de maneira natural, que a xente queira vir aquí e que queira vir aquí porque aquí se ofrece un produto de calidade, vale? Penso que a economía social, que é o que nos facemos, é moi importante. Isto é posible porque temos alianzas. A primeira coa Comunidade de Montes de San Xulián, co Concello de Marín, coa Deputación, coa Xunta, con todas estas empresas. Hoxe en día que as administracións temos que invertir en infraestructura verde, sostenibilidade, medio ambiente. Se ya lle metemos a pata da parte social, creo que facemos o lazo completo, non? Entón, eu penso que aquí estamos moita xente que desde o principio tratamos de empuxar. É verdade que moitas veces sin a complicidade das administracións pois non é posible, non? Eu aquí, bueno, pois teño que barrer para a miña casa, o Concello de Marín estuvo sempre implicado aí, creo que é un proxecto que o temos moi claro, que tratamos de axudar sempre. E claro, este é moito máis con a inauguración do Botánico, porque aquí estamos demostrando as colaboracións, administracións, entre as comunidades de monte, entidades como Xoán 23 dan os seus froitos. Estamos demostrando que o sector forestal ten moitísimo futuro. Só falta apoialo, creer nel. Estamos demostrando que todos os usuarios da Fundación, da Asociación Xoán 23, estades hipercapacitados para afrontar o mercado laboral e capacitados para liderar proxectos como o Botánico, que nos trae hoxe aquí. E falando de política social, o presidente da Deputación de Pontevedra anunciou a convocatoria da terceira edición do Plan Provincia Máis Inclusiva. Foi este xoves nunha visita á Fundación LAR en Vilagarcía. Trátase dunha liña de axudas que o organismo provincial pon a disposición de entidades de benestar social de toda a provincia para financiar proxectos relacionados con obras de accesibilidade, de mobilidade ou coidado persoal ou coa adquisición de sistemas de comunicación. O plan dispón dun orzamento de 210.000 euros e concederá axudas dun máximo de 10.000 euros aos interesados, que poderán presentar a solicitude dende este xoves ata o vindeiro 9 de maio. Luís López destacou o impulso deste plan, pero que se incrementou o orzamento nesta convocatoria un 17% respecto á primeira edición de 2024. No caso destas instalacións, LAR recibiu unha achega que lle permitiu executar obras de mellora de accesibilidade e tamén a adquisición de sistemas de comunicación. No 24 lanzamos esa liña de axudas do Provincia Máis Inclusiva, daquela beneficiáronse 17 proxectos, 17 iniciativas, no ano 25 foron 30, e agora, no ano 26, destinamos un 17% máis de orzamento que na primeira edición, estamos nos 210.000 euros, o prazo remata a finais deste mes, e aí a axuda pode chegar ata os 10.000 euros ou 80% do orzamento. Aquí na Fundación LAR podemos comprobar, pois nun ano dedicaronllo á parte de accesibilidade, coa construción dunha rampa para unha zona deportiva. Esta rampa en la que estamos pues permite la accesibilidad al gimnasio y a la cancha de deportes, que nos falta ahora en la próxima convocatoria, que van a
a sacar ahora, pues vamos a pedir la ampliación para llegar a la cancha y un poco pues arreglar la cancha y poder utilizarla más de lo que la estamos utilizando, ya que el deporte para estas personas es muy importante, pues debido pues al deterioro que tienen físico y que hace falta utilizar estos medios para poder ayudarles. Falamos agora de turismo. O Concello de Boiro recibe unha achega da Deputación da Coruña por un importe duns 20.000 euros para o financiamento do gasto de persoal das oficinas de turismo durante este ano 2026. Neste caso, a finalidade da subvención é aumentar o persoal da oficina situada nos baixos do Concello durante a época estival. Ademais da información turística a nivel local, a Oficina de Turismo de Boiro funciona tamén como punto de información do xeodestino Barbanza-Arousa e a provincia da Coruña en xeral. Noia quenda motores para vivir unha das súas citas máis tradicionais. As festas de San Marcos celebraránse entre o 24 e 26 deste mes cunha ampla programación lúdica na que o evento principal será, como non, a Feira Cabalar. O Concello de Noia recuperará a esencia do San Marcos cunha ampla proposta festiva na que se inclúen actividades para todos os públicos. O eixo das celebracións será a Feira Cabalar, que terá lugar o sábado 25 en San Lázaro, organizada este ano pola Asociación Serra do Barbanza. A partir das 10:30 da mañán empezaremos cos concursos, vale? No cal este ano pois prolongarase hacia a tarde hasta a partir das 5 da tarde, máis ou menos. Despois imos ter unha prueba de andadura federada, vale? Vai ser unha prueba puntuable po campeonato galego, que creo que nunca en Noia estivo, vale? E, a parte disso, pois imos ter máis hacia a tarde xa teremos paseos para ninos gratuitos pola estribada ecuestre e tamén teremos unha exposición de cabalos percheróns, vale? Vidos de Santiago e de arredores. Por terminar, pois, o que teremos vai ser un espectáculo ecuestre, vale? Por aí, sobre as 8 da tarde. Aínda que o sábado será o día grande, xa o venres haberá un aperitivo cunha ruta a cabalar ata a Capela de San Marcos e o posterior curro polo casco histórico. Empezaremos o día 24 cas tradicionais dianas e alboradas e xa pola tarde xa habrá o primeiro contacto, digamos, que cos cabalos. Vai haber unha ruta ata a Capela de San Marcos e despois pola tarde, por primeira vez, vamos a ter un curro de cabalos salvaxes polo casco histórico. Vai percorrer desde as Portas do Mar, vai atravesar a Rúa do Curro e vai chegar hasta San Lázaro. Vai ser unha solta de animais que colaborará tamén a Asociación de Montes de Baroña, vale? Que é unha asociación comunal que tamén vai a estar presente neste San Marcos. A música será outro dos pratos fortes, con sesións vermú e actuacións nocturnas, entre as que destacan orquestras como Trébol, New York, París de Noia e Nueva Línea, bandas como La Guardia ou sesións DJ con temática dos 80. Dende o Concello destacaron a importancia dunha festa como San Marcos para Noia, non só pola súa arraigada tradición, senón tamén pola importante dinamización que imprime o tecido comercial e hostaleiro. A Feira de San Marcos de Noia creo que é unha feira que non é só querida e apreciada polos noieses, sino por toda a contorna. Creo que é un referente importante e sigue sendo un atractivo e unha chamada de Noia a todos a súa contorna e a súa veciñanza de que participe nesta feira. Sempre tuvo un impacto económico moi importante o San Marcos en Noia. Eu recordo, sendo pequeno, o impacto que tiña incluso no comercio. Hoxe tamén, por circunstancias, como decía, o comercio foi evolucionando, pero pese a eso sigue sendo moi importante en outros aspectos como pode ser a hostalería, non? Este sábado celebrarase en Pontevedra unha nova edición da Aña Urbana, unha cita que fará da Avenida Montero Ríos un espazo de música, baile e memoria. A proposta organizada pola Asociación Cultural Trepia fai 12 anos de vida, apostando por amosar o traballo redor dos bailes e cantares relacionados coa labranza. Cando falamos de Aña Urbana, pois podíamos falar de que imos ter en Pontevedra a música máis tradicional, que vamos recuperar os saberes máis antigos do país, porque ata sabe Dios ata cando se remontan estas festas, que temos o baile tradicional que estamos recollendo dos nosos avós, que se está estudando en todo canto hai, ou incluso que nunha época de algoritmos, de pantallas, pois Trepia
é un luxo que nos permita mirarnos as caras, bailar todos xuntos, cantar, tomarle un viño, comer algo. E nada, comentar que xa son 12 edicións da Año Urbana, con unha pausa pola pandemia, polo medio, pero isto é unha festa que dende 2010 fíxose aquí en Pontevedra. Entón, para nós é algo moi importante, eu creo que é bastante emblemático para a cidade. A xornada comezará ás 12 do mediodía do sábado, será o momento no que se abra o mercado de artesanía e oficios tradicionais. Ás 12:30 iniciaránse os roteiros musicais polas rúas da cidade, que contarán con colectivos como Peinsjós, Traspés ou O Celme. Os grupos volverán á carpa ás 2 do mediodía e tras o xantar a actividade retomarase ás 4 coa proposta do Chintófano de Doroté. Aquí un monicre que cobrará vida para levar ao público a un universo no que maiores e pequenos comparten imaginación e memoria. Xa ás 5 comezarán os obradoiros de Lejón e baile, mentres que ás 6 será o concerto da Escola Trepia. Pola noite, ás 9, celebrarase a homenaxe ás informantes de Aboal, de Mondariz, seguido do concerto de pandereteiros e a charanga de Cantigas e Agarimos. Despedirá a xornada o Serán, unha festa aberta chea de música tradicional que comezará a iso das 11 menos cuarto da noite. E atención, porque esta será unha fin de semana con importantes restriccións do tráfico en Pontevedra. Dúas probas deportivas e a procesión do viático afectarán a circulación de vehículos en diferentes puntos da cidade. A primeira será xa o venres coa Costa Atlántica Mountain Bike. A primeira etapa comezará en Pontevedra cunha crono nocturna polo centro histórico que terá 3 niveis de afección. Así, entre as 6:15 da tarde e as 10:30 da noite estará prohibido o tráfico dende Santa María ata a Enfesta de San Telmo, a Rúa Serra e a Rúa Figueroa. Esta será a zona vermella, na que non se poderán mover os coches. No ámbito amarelo, dende Arcebispo Malvar cara a Beiramar, só se permitirá a saída de garaxes cara ás áreas sinalizadas. Xa na zona verde, que inclúe as prazas de Méndez Núñez, a Verdura e a Ferrería, os residentes poderán saír e entrar nos seus garaxes cara a Michelena e a Praza de España. A celebración da Copa de España de ciclismo feminino tamén provocará restriccións no tráfico dende a rotonda da Ponte da Barca cara a Estribela. Aplicaránse entre as 11 da noite do sábado ata as 5 da tarde do domingo, en sentido Marín. O domingo, entre as 8 da mañá e as 5 da tarde, aplicarase o peche a ambos sentidos da circulación. En canto á procesión do viático, que se desenvolverá entre as 11 e as 12:30 da mañá do domingo, provocará restriccións no barrio da Moureira. A Policía Local pechará a entrada de vehículos pola Ponte da Barca e Paseo de Colón e estará restringida a circulación na contorna da Praza de Touros. Apretada xenda que temos de eventos na cidade para poder disfrutar toda a fin de semana, sobre todo de eventos deportivos, así que eu quero empezar a rolda de prensa pois dicindolle a xente que disfrute moito do deporte esta fin de semana en Pontevedra, porque hai para elixir de norte a sur e do centro histórico ata Verducido e de aí a Estribela pasando pola Praza da Ferrería. E a Deputación de Pontevedra pon en marcha o primeiro circuito de atletismo da provincia. Trátase dunha nova proba deportiva dirixida a impulsar o deporte base e dinamizar a actividade deportiva en distintos concellos pontevedreses. Nesta iniciativa, a Administración Provincial conta coa colaboración da Federación Galega de Atletismo. Temos milleiros de licencias de xogade e tamén de atletismo federado na provincia de Pontevedra, ás cales hai que darlle unha saída. Temos un patrimonio aquí histórico, pendente, deportivo, que a provincia de Pontevedra, o cal lle estamos dando unha solución que agora mesmo é máis que necesaria, porque poñer en valor as instalacións nas cales se desenvolven as probas deste circuito non só son un referente a nivel galego, sino que tamén dá saída a esas máis de 3.000 licencias de atletas escolares que hoxe en día hai na provincia de Pontevedra. Que ven a constatar o que xa todos sabemos. Somos a provincia do deporte. Calidade e cantidade de deportistas e clubes, moita. Instalacións deportivas por toda a provincia, moitas e boas. E logo, a organización de eventos. E son 3 piares
sobre os que a diario construímos desde a Diputación de Pontevedra a provincia do deporte. Faltaría, ou poderíamos engadir un cuarto, que é o turismo deportivo. Este primeiro circuito de atletismo patrocinado pola Deputación consiste nunha competición de atletismo para categorías de base dende sub-10 ata sub-16 que de 5 xornadas. En Pontevedra celebrarase o 28 de novembro no Centro Galego de Tecnificación Deportiva. En canto a primeira das probas será o vindeiro 24 de abril na pista de atletismo da Estrada. A segunda xornada terá lugar o 6 de xuño nas pistas de atletismo de Balaídos en Vigo. A programación continuará xa nos meses de inverno coa celebración dunha nova xornada o 21 de novembro no IFEBI de Vigo e rematará o 4 de decembro no recinto feiral da cidade olívica. Este circuito conta cun apoio da Deputación de 10.000 euros e está organizada pola Federación Galega de Atletismo. E así marchamos, pero seguimos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado o programa Orixe e Calidade con todo relacionado co sector vitivinícola. Graciñas como sempre por estaren aí. Adeus.